Los vecinos del barrio empezaron a formular diferentes solicitudes de que se habilitara como un centro de usos múltiples para el propio barrio. Y bueno, y ahora tuvimos en esta nueva etapa oportunidad de ir materializando, digamos, esa posibilidad. Primero é a recuperación do edificio, que, por certo, aproveito para felicitar o arquitecto redactor do proxecto e tamén a empresa constructora. Quedou realmente espléndido, con luz, e a verdad que visto desde dentro parece máis grande do que parece visto desde fora. O diseño que se fai no plan é metendo a beira rúa polo medio, xusto por aí detrás. Se reordenaría toda a zona pasando a rúa e deixando un arco na parte de entrada que quedaría semellante, parecido o arco que dá entrada ao Parque de Galeras. Por tanto, aí quedará unha pequena plaza pública e un espacio público que permitirá efectivamente que as persoas circulen por un lado e por outro. Queremos que se xa un edificio multiusos que permita pois compatibilizar actividades veciñais con actividades tamén ao servicio dos diferentes colectivos.